mestras. Diso vai a nosa última historia, dunha mestra de mestras nun período especialmente positivo para o avance dos dereitos da muller, a Segunda República. Ernestina Otero Sestelo é a directora da Escola Normal de Maxisterio de Pontevedra e presidenta do Consello Provincial de Educación. Entre as súas funcións está a de fomentar a asistencia escolar e, por iso, hoxe vai visitar unha familia rural na zona de Vilagarcía. Coñece a familia e quere axudarlles nun asunto especial. O matrimonio de labregos que vive na casa ten 3 fillos, 2 nenas e un neno. E só o rapaz vai á escola. Ernestina fala co matrimonio para convencelos de que manden as nenas á escola. Infórmaos de que en Vilagarcía acaban de poñer en funcionamento unha cantina escolar onde poden comer todos. E, ademais, promételles roupa e calzado para as nenas. O pai de familia agradecelle a súa visita e dille que terá en conta o seu ofrecemento. Un dos netos de Ernestina Otero Sestelo, Manuel Puga, recolleu nun libro a vida e as experiencias da súa avoa. Móstranos documentación e fotos daquela muller, nada en Redondela en 1890, no seo dunha familia burguesa, de clase media e liberal, que aos 18 anos marcha a Madrid para estudar na célebre Escola Superior de Maxisterio. Alí, tivo profesores tan destacados como Ortega y Gasset ou Luís de Zulueta, da Institución Libre de Ensinanza, que lle abriron a mente ás novas ideas progresistas en materia pedagóxica. En 1915 consegue praza como profesora na Escola Normal de Pontevedra, a de Maxisterio, e alí coincide nun curto período con Castelao. Esta medalla entregáronlle a Ernestina cando foi nomeada mestra de cátedra na Escola Normal de Pontevedra. Ernestina identificouse cos valores e os ideais da República, uns ideais que consideraban a educación como o alicerce do progreso do país e do progreso da poboación feminina. Na Segunda República fíxose un verdadeiro esforzo por mellorar a calidade do ensino e, sobre todo, por estendelo a unha maior porcentaxe de poboación. Creáronse escolas novas e incrementouse o número de docentes. En Galicia, de 1931 a 1935, o número de profesores creceu un 43%, e destes, un 42%, case a metade, eran mulleres. Entre as iniciativas educativas que se fomentan nesta época figuran as colonias e as cantinas ou comedores escolares, iniciativas que Ernestina Sestelo promoveu con entusiasmo desde o seu cargo. Ernestina Otero, como presidenta do Consello Provincial de Educación, visita hoxe a Escola de Vilagarcía. Quere coñecer de preto cal é o estado das aulas e as carencias e necesidades dos profesores e dos alumnos. Pero, ademais, ten especial interese en saber se as fillas da familia mariñeira que visitou acoden ás clases. E o certo é que as pequenas alí están, con xesto tímido, pero no que se intúe a alegría de compartir cos outros nenos os pupitres da escola. Ernestina non pode ocultar a satisfacción no seu rostro. Para ela, defensora da coeducación, ver alí aquelas pequenas era toda unha victoria persoal. Estamos diante da antiga sede da Escola Normal de Maxisterio, onde Ernestina exerceu durante máis de 20 anos. Foi unha profesora comprometida coa renovación pedagóxica, igual que María Barbeito na Coruña, e, aínda que non pertenceu a ningunha asociación feminista, foi sempre unha defensora dos dereitos da muller. Uns dereitos que na República tomaban forma legal, malia que na práctica non chegaron a cambiar moito a vida das mulleres galegas. A Constitución Republicana de 1931 foi a primeira e suprema norma legal que consagrou o principio de igualdade do home e da muller perante a lei en España. En varios artigos incluíase, entre outras disposicións, a obriga do Estado de regulamentar o traballo das mulleres e de protexer a maternidade, ou a obriga de non discriminalas nos empregos e cargos públicos. Recoñecíase o matrimonio civil e en 1932 aprobábase unha lei de divorcio.
Pero a maior conquista política foi o dereito ao voto das donas aprobado en 1931, despois dun dos debates máis controvertidos no Parlamento republicano. Todas estas leis supoñían cambios fundamentais na condición da muller, pero a Guerra Civil e o franquismo frustraron estes logros. Esta é a casa familiar de Ernestina en Redondela, hoxe completamente reformada e remodelada. Esta casa foi apedreada no ano 37 por un grupo de falanxistas. Foi unha das medidas de presión ás que tiveron que enfrontarse os familiares da mestra. Ela mesma, no ano 36, recibía esta carta, con data do 10 de novembro, na que era suspendida de emprego e soldo. Posteriormente, incluso foi apartada do servizo. Tempo despois, Ernestina logrou que lle revisaran este expediente e puido volver á docencia, aínda que tivo que trasladarse a Ourense. Varios centos de mestres e de mestras en Galicia foron represaliados. Unha triste historia para o país e para as mulleres que durante o franquismo retornaron á condición de tuteladas polo home. Estamos no Vicerrectorado, onde atopamos as fotos de Elisa e Jimena Fernández de la Vega. Elas foron as primeiras licenciadas en Medicina en Santiago en 1919. Curiosamente, hoxe en día, é maior o número de rapazas co de mozos matriculados na Universidade en Galicia. Isto non quere dicir que as mulleres estén en condicións de total igualdade co home. A equiparación nos altos cargos directivos, a igualdade de salarios, a conciliación da vida laboral e familiar son algunhas das asignaturas pendentes para as galegas neste novo século XXI.